a muller sempre vai diante. Sempre está máis adiantada en cousas. Non sei porqué, pero é o noso instinto. Se non houber este tipo de asociacións, pois habería mulleres que apenas salirían en toda a semana das súas casas. Nos axuda moito tamén ter este contacto, esta xuntanza todas as semanas. A asociación para nós foi un ben estupendo, para todas. Somos unha familia, sí. Se facemos a asociación con homes, as mulleres temos que quedar todas na casa, non podemos vir. Entón, hai que facer con as mulleres. Elas agora son máis independentes, a raíz destas asociacións pois sí que están máis independentes, elas veñen pa aquí, están soas, están charlando unhas cas outras, teñen eses momentos íntimos para elas, que tamén era o que lle facía falta. Nós falamos de todo, non nos queda nada, non penses. Imos falando de todo algo. Mira, eu chamo-me Manuela, son daqui do Codeso, son das primeiras que, cando se fixe a primeira asociación, fui vocal sempre, en efectivo non sei agora as que somos, pero por aí 60 e algo, 60 a 70, por aí. Pero xa fomos a 200, Bueno, eu son Teresa, a presidenta da Asociación de Mulleres Rurais de Urdilde, estamos aquí no local que temos da asociación, fundouse no ano 1985, hai xa moitos anos, foi a primeira de Galicia, foi a primeira asociación de mulleres que se formou en Galicia. Son María del Carmen García Acosta, son presidenta da Asociación de Amas de Casa de Rois desde que se fundou fai 27 anos, vai facer 28 para setembro. Ela chamase Maruja, ela máis eu son as que fundamos a asociación. Fomos as dúas. Creámonos así con un grupo de amigas falando, mira, por que non vamos a facer unha asociación aquí en Rois, que tamén hai en Urdilde, a de mulleres rurais, pero para non facer o mismo que elas, vámonos chamar Amas de Casa, Asociación de Amas de Casa. E así surgeu a asociación. Rois, como sabemos, é un concello rural, aunque está moi preto das cidades, a vida transcorre nas aldeas, e sobre todo para aquelas mulleres que están xubiladas, para aquelas mulleres que non salen a traballar fora das súas casas, pois sí é moi importante, por exemplo, dispoñer dun local como este para poder ter as súas reunións, para poder facer as súas actividades. Aquí, entre todas, pois sempre se organizan viaxes, organizanse actividades que queiran facer unhas máis as outras. Isto sí que é moi importante, é un papel moi fundamental dentro da asociación. Desde que vimos aquí, antes de haber a asociación, cada un andaba ao seu camiño, e nos falábamos, falábamos buenos días, buenas tardes, pero non nos relacionábamos para nada. Desde que vimos aquí, pois tivemos as nosas xuntanzas, as festiñas que facemos, agora facemos menos, pero xa fixemos moitas, as nosas excursións, fomos por aquí en Galicia, creo que iríamos a todas as partes. Eu vivo
ao lado da carretera, que antes pasaba xente para o médico, para o concello, para iso, e había moita xente, eu salía á porta, falaba e iso. Agora non, agora se non salo a un sitio determinado, pois por ali casi non pasa xente. A xente pasa nos coches, que antes non, pasaba camiñando. Anda a súa vida e non ves a nadie. Entonces, estes reencontros para nós é un pouco de liberación en sí, polo menos, ou para min, non sei que opinades as outras, pero... Cheguei de Madrid, puxenme a traballar e eu non conocía a nadie. Un día Carmiña dixo, vente pasar máis de casa. Igual estou encantada, encantada desde aquel día. Eu emigrei a Venezuela no ano 80. Entón, bueno, eso formaba parte aquí de Canta Cousa Había, pero non existía a asociación como tal. E logo agora que estou de regreso, xa vou a cumplir aquí 5 anos, e metíme. Vine de Sevilla, me metí en una aldea que yo fue la boca del lobo para mí. Cuando me junté con esta gente que me dijeron, venid... De Sevilla no, de Almendralejo. Bueno, pero yo venía de Sevilla, pero yo soy de Almendralejo, bueno, extremeña. Y cuando llegué aquí, eso fue a mí, es cuando conocí a la gente, que si no, no hubiera conocido a nadie. A mí pasou moi parecido a ela. Marchei, estuve en 23 anos en Madrid. Antes de ir, ela marchou xunto con outras que non hai ninguna aquí. Viñemos ao planteo, que era algo parecido a isto, casi igual. E desto foi a continuidade daquele. Cando deron os planteles de baixa, surgiron as asociacións de amas de casa. Mira, mismamente no ayuntamiento sabíamos quen era o alcalde e iso, pero non o conocías, nin iba a salir para nada. Agora, desde que houve a asociación, vas a todos os sitios. As actividades que estamos facendo ahora mismo, que temos en funcionamento, pois son o curso este de punto e agulla, temos o curso de bolillos todos os martes, o curso de pandeireta todos os xoves. En pandereta, sí, que en pandereta tocamos hasta onde se pode, imos aprendendo, e despois xa fomos foriar unhas actuacións, é iso. Estamos agora con unha actividade aquí no local que temos para facendo gimnasia. Para os maiores é estupenda. E claro, facemos con respeto aos maiores, non facemos gimnasia como os mozos, facemos con gimnasia pasiva de maiores. Bailoterapia, pandeireta, as máis comuns que facemos outras actividades, se nos chaman tamén para festas. Houve aí atrás, uns meses atrás, un curso de cestería, tamén tivemos un curso de manualidades e, de feito, agora a finales de febreiro, pois vamos a ter un curso de iniciación de primeiros auxilios. Estes son os cursos que está habendo neste momento. Aí vamos ao curso de pandeireta, porque están recordando cantigas de hai moitos anos atrás, pero si están recuperando elas, esas cantigas que quedaron nos seus tempos de cando eran máis xóvenes, e, sin embargo, están volvendo aos tempos de atrás e recordando esas cousas. Hai veces que tamén fai falta salir un pouquiño, que de vez en cuando nos fai boa falta. Tamén a recopilar cantigas dos antepasados. Donde, se non tuveramos a asociación, non íbamos a ninguna parte. Todas mulleres, todas mulleres. No, aquí homes non admitimos, Aquí homes sí que non admitimos.
Eu creo que tamén as mulleres necesitamos ter un espacio libre solamente para nós certos días do ano e, sobre todo, momentos así de semana que tamén lle fan falta. Entre nós, pois, cando nos sentamos, falamos de todo algo. Que estamos abrindo portas á sociedade e, sobre todo, á muller. Sobre todo estas mulleres que eu che dicía, pois que non salen das súas casas a traballar afora ou que ahora mesmo están xubiladas, están máis tempo nas aldeas, eu creo que estas mulleres necesitan o seu espacio libre. E o espacio libre, pois, entre nós, entre mulleres. Que opina vostede agora da igualdade? Ai, ben. Eu opino ben. Pero a igualdade ainda non chegou, Ainda ten que chegar. Vamos a ver, agora empezas a valorar un pouco o que é a muller, pero aínda non estamos o valoradas que deberíamos de estar, porque as mulleres temos moito máis peso de todo o funcionamento durante o día de todos os traballos que do que si estamos recoñecidas. E ainda hai que ter máis, hai que reivindicar máis a labor da muller. Iso ainda non é o que te estou dicindo, que ainda non estamos tal aí, mismamente facendo as cousas as mulleres, preparando para facelas, indo a arreglar e todo iso, ainda o home é o que manda. Ainda o home é o que ten que levar o título, ainda é o home é o que... Ainda non estamos ao 100%, ainda falta muito. Para mí a muller é o que somos realmente. As mulleres sempre foron as que tuveron moito peso do traballo encima delas, tanto dentro das casas como fora. Pero fora están valorados que os homens eran os que facían todo, os que facían os traballos, pero elas sempre tiñan que estar por detrás e despois chegaban ás casas, tiñan que facer os das casas, tiñan que atender os seus fillos. Ai, Deus mío, se non fora as mulleres en Roi, non sei que había de ser. Eu en Roi penso que son tan ou máis importantes as mulleres que os homens. Se non lle gusta aos homens que perdonen, pero é verdade. Vamos a ver, no rural, sin a muller, o rural iba a sobrevivir moi malamente. En Rois hai moita muller e, ademais, as mulleres en Rois son moi valentes. Son moi valentes. Hai moita muller, mas son moi valentes, Digo eu. Para conseguir unha sociedade máis igualitaria non podemos deixar de loitar. Bueno, máis igualdade que há moitos anos atrás hai, pero mellorou moito. Así é todo, ainda ten moito que mellorar, Porque penso que ainda non chegou ben, ainda non está ben metida. Ainda falta un pouquinho. Para min sería haber unha igualdade exactamente entre homes e mulleres, que máis ou menos actuáramos todos da mesma maneira. Pero, bueno, iso xa che digo, eu creo que vai tardar moito en mellorar. Habría que empezar polos máis pequeniños. Bueno, pois somos un exemplo de todas as mulleres do ámbito rural no futuro, pois para que vexan que nós, que estuvemos asociadas, e que abrimos camiño a moitas cousas. Xa educalos tanto nas casas como nos colexios, xa de maneira de que non é compartir unhas tarefas cas outras e non facerlle sentir eu son un neno e fago isto e ti eres unha nena e faz isto, que iso foi o que pasou antes. A muller de Rois. A muller rural. Éche moita muller. É brava. É loitadora. Porque non é unha. Somos moitas. Avoas, nais, traballadoras e gandeiras. Somos moitas. As que viñeron. E as que virán. E xuntas. E xuntos. Somos máis. Máis concello, no traballo e na casa. Que tamén é traballo. A muller de Rois é moita muller. Porque non está soa. Non está sola. Se nos firen a unha, fírennos a todas. Responderemos. Ata que todos os días do ano sexan
8 de marzo. E xa non faga falta o loito. Nin reclamar igualdade. Nin lembrar que a muller é moito. Que sin ela non hai rural. E sin nós non hai sociedade.